Tienes una sensación como que la violación de la intimidad de tu hogar, que es todo. Tú estás pagando tienes tus derechos, estás pagando tus impuestos para tener por parte del pueblo, por parte de los cuerpos de seguridad del Estado, una seguridad que después, de buenas a primeras, en un abrir y cerrar de ojos, ves que se desvanece, que estás en tu casa y de buenas a primeras te entran, te saquean tu casa, marchan. Así viven os veciños da urbanización da Pedreira na parroquia cambadesa de Vilariño. Dende hai 4 anos sofren roubos nas súas vivendas, unha vaga que se intensificou nos últimos meses. Vigilan por delante de la calle, vigilan por atrás por las traseras de las casas y en casi todos los casos se ha determinado o se ha hecho una hipótesis que entran por atrás. Van pasando de patio en patio, jardín en jardín, saltan por donde primero le pilla, entran en las casas, están haciendo un saqueo de lo más importante, oro, joyas, en efectivo, y marchan. Y esto en muy poco tiempo. Fincas sen limpar e descoidadas, pouca iluminación na zona e practicamente nula presenza policial. Son as condicións que forman o caldo de cultivo perfecto para que os ladróns actúen. Es una inseguridad muy grande la que hay. Y claro, queremos que esto se solucione de alguna manera, que den una vueltica de vez en cuando por aquí, miren por delante, por detrás, que veamos un poco las patrullas, que no las vemos, ni la Guardia Civil ni la policía local, entonces estamos como un poquito dejados, vamos a decirlo así. Desde que estoy viviendo aquí yo creo que lo he visto 2 o 3 veces y llevo como 10 años viviendo aquí. A día de hoxe xa son 10 as vivendas que sufriron roubos. Ata o momento non houbo que lamentar danos persoais, pero os veciños temen que o incremento na frecuencia remate por provocar algún enfrontamento entre os habitantes das casas e os ladróns. Hasta ahora, es eso de que ha habido, no he escuchado ruido arriba, estaban. O sea, tú entrando por la puerta y ellos estaban en casa. Entonces, el miedo que tenemos es que un día estemos en casa y nos pase algo. Hasta ahora no ha pasado. Entonces tú dices que, de hecho, en una casa no entraron porque había un niño, o sea, un chaval. Es que ya tenemos miedo de dejar a los hijos en casa, solos. Ese es el problema. Os veciños xa presentaron un escrito no Concello de Cambados reclamando unha reunión para abordar a situación que están a vivir. No caso do Concello, o que queremos é que se duplique a contratación de auxiliares de policía local neste ano. Normalmente, como ben sabedes, se contratan a 4 e este ano que pedimos que contraten a 8 e que os contraten en dous grupos de 4, de tal forma que poidan cubrir todo o ano 2020. Tamén lle vamos a pedir á delegación do Goberno en Galicia, ao delegado do Goberno, que incremente os efectivos da Garda Civil aquí no cuartel en Cambados. E vamos a urxir á alcaldesa de Cambados a que convoque de urxencia a Xunta Local de Seguridade, con presencia de todos os portavoces municipales no pleno.